Basoñas Mar reforza a súa oferta con novos produtos do mar. A firma mantén os prezos dos artigos e cada semana hai descontos para que os consumidores conten con opcións máis accesibles. O prezo da cesta da compra non é o mesmo que hai uns meses, polo que os consumidores teñen que apertarse o cinto e miran cada vez máis os produtos que mercan. Hai espazos nos que esta suba non é tan notable, polo que os importes de determinados artigos seguen a manterse no tempo. A situación vamos intentando paliala o mellor posible, intentando buscar novos proveedores, produtos asequibles para os clientes. É verdad que nós, temos proveedores de hai moitos anos, entón os proveedores intentan manternos os precios e nós intentamos mantelos tamén. Aínda que houbo algunha subida, intentamos ir mantendo todo o posible o que podemos. Grazas a esta circunstancia e a rede de clientes que ten a firma. Seguimos vendendo, é verdad, tamén porque intentamos ter precios contenidos e intentamos que os precios a xente poda mercar nas nosas tiendas e podan ter peixe á súa man para poder comer. Nos a merluza seguimos sin variala desde fai un ano, por lo menos. O precio da merluza, que é un dos peixes que máis vendemos, que está moi ben. O calamar tamén hai tempo que non variamos o precio. Entón, aí estamos intentando aguantar os precios o máximo posible. No momento que hai que subir un pouquiño, pois subimos. Tamén hai produtos que conseguimos a mellor precio e baixámolos. Ademais de contar cada semana con ofertas nalgúns dos seus produtos. Ahora mesmo esta semana temos o camarón cocido de Irlanda a 9,99 e tamén temos a costilla nosa de sempre a 5,50 o quilo. Xa que os produtos que comercializan non proveñen só do mar. Traballamos tamén especialmente a costilla, solemos vender moita durante o ano. Temos unha costilla moi boa que leva gordiña, ten carne, vendémoslo moi ben. A parte da costilla de porco tamén vendemos costilla de ternera, criollos, pate e vientre. Temos moitos produtos, temos precocinados tamén que salen moi bons, de primeira calidad. Ao final, todo o produto que traballamos queremos que acompañe ao peixe todo, aos produtos dos nosos barcos, entón vai ser sempre de primeira calidad. Antes de poñelo á venta, intentamos probalo nós e ver que o peixe a carne e todo calquera produto que poñemos que sea de primeira calidad. Unha tendencia que se está a dar nas últimas semanas é o gasto contío dos clientes. Ante o encarecemento da vida, os consumidores botan o freo á hora de mercar mirando máis o prezo e os produtos. A xente está intentando ir máis ben ás ofertas, quere comer peixe, a xente estamos nun sitio en Ribeira, aquí na zona do Son, Noia, Villa García, estamos nunha zona que a xente gustalle moito comer peixe e marisco, estamos acostumbrados de toda a vida. Entonces a xente intenta buscar peixes un pouquiño máis asequibles, que é o que estamos intentando nós tamén. Trouxemos algún filete de sardiña, filete de caballa, sardiñas, boqueróns, un filete de xurelo que tuvemos que ora acabou, se non estamos aí intentando conseguir outra vez, que se vendeu moi ben. Entón, eses peixes que a xente sempre lle gustou para o día a día, estamos intentando tamén os peixes que son nosos de sempre, por exemplo, a raia, ainda tuvemos de oferta a semana pasada, para darlle unha opción á xente para poder comer peixe, que é o que nos gusta a todos. Algo que fai aínda máis ampla a variedade de produtos que ofertan. Intentamos ter variedade de peixes, estamos todos os días buscando peixes. Hai 2 semanas estuvemos en Barcelona nunha feira, intentando buscar unha variedade de peixe para poder que a xente poda comela, especialmente buscar peixes salvajes. Atopamos aí unha corvina, un filete de corvina que nos gustou moito e estamos falando co proveedor para intentar traelo, que é un peixe que ao forno está moi bo. Un imprescindible de sempre son os mariscos que seguen presentes no día a día. Temos a cigala, vieira, gambón, o langostino que se vendeu moi ben nas navidades, o langostino banamé, que está a un precio moi asequible, que está a 7,95. Despois temos carne de vieira, temos camarón, temos moita variedade de marisco.